Este, como todos os anos, hubo simplemente digamos, durante a pandemia non se pudo celebrar, pero levamos celebrando xa durante moitos anos, e esperamos continuar, claro, por suposto. E sempre, no mes, neste mes de outubro, e todos os sábados, así que a anotar ben nas sendas, se é preciso con rotulador, esto xa de feito para nós son xa uns vellos amigos, e digo en plan de amigable, non hai nada de contrapartida aí. O seu director é Pedro Rodríguez, que ademais o que sole escribir todas as obras que representa, e que dá ás súas obras un carácter social, e sempre cunha trama bastante fina e un estudio bastante psicolóxico dos personaxes. En Galicia un día eu escoitei unha vella historia nun café era dunha nena que da aldea se escapou cando viña nova que volvou. Veña, empeza a hablar. Toma. Teño o número aquí anotado. Alcalde de Manxón, alcalde de Nigrán, alcalde de Vigo, alcalde de Quintela. Ah, señor alcalde! Como está? Ah, que non hai cobertura. Como que non hai cobertura? Non. Ai, non. Teñen cortadas as comunicacións. Pero non se asuste, que son solamente unha gomiña de nada. Son solamente 7 veces ao día. Sete? Sí, esa foi a quinta. Ti es? Ti estás salivando. Sí, no, sí, no, sí, no, sí, no. Sí, pero fixen outros proxectos tamén, eh? Ah, sí, claro. Como, bueno, pois, Lume. Un vals para Cincinnati. L'11 de. Era Susana Jones, tío. Susana Jones está aquí, te la que Non grites, non mo grites, que non quero que me recoñezan. Que a for... Que era túa nai? En serio? Se cho dixen No, mil no, veces. non o sabía. Como que non? Si estás mellor calado, eh? Que es moi guapo, eh? Non fai falta que fales. Dixéchelo. Séntate aquí, veña. Vamos a esperar a que veña alguén que sabe disto. E ti podes ir a tomar polo cu, vale? Perdón? Que ti non sabes hoy. Que? Mira, queres morrer comigo? Que? No. Que? Por que non? Que por que non? Pero ti mira. Bueno, vale, pois te o perdes, te o perdes. Vai, toma. Pero ti te estás mirando como que ti o perdes. Xa lles gustaría moitas. Sí. Con ela, déixame en paz. É que se Pero non quero. Que pasou? Que? Va, mira, María. Tsunami! Yo sí. Señorita. Este é tu madre. E a miña de 35.000 euros. A ver, xa vos dixen que os cartos non Queres lle. abogado? Queres abogado? Tranquila, tranquila. Era unha broma, joder. 45.000, hai moi mal ambiente. Xa vos dixen que os cartos non son un problema. Conseguimos unha subvención dos fondos europeos Next Generation. Ah, Que gracia. No ves. Conseguimos unha subvención para a próxima xeración e aquí non vai quedar ningún carto. Aceptade, eh? De verdade. Bueno, aceptamos. Que imos ter que facer? Pois non llo contades a Antonio. Que xa che dixen que non tiven ocasión. A nós danos igual. Temos un actor de primeira e un manager de primeira. Facemos calquera papel, non como a ti. Nós somos increíbles e podemos facer calquer cousa. Sí, claro. Ides facer un anuncio para que a xente veña á praia. Que praia, se non hai nada, está seco. <laughs> Claro, Pois iso de broma. É como unha protesta metafórica para que a xente veña a bañarse á lagoa, non? O tema é que non hai auga e. Ese é o problema. Dende que esto quedou sen auga, Quintela quedou sen xente. Antes nós podíamos vivir do que gañábamos nun par de meses de verán. Agora, pois. Unha merda. Sabedes? Unha merda ben grande. Ti, cara de cola. Imagina que pisas descalzo unha bosta de vaca. Sabes o que é? Sí. Pois isto é peor. Muller. Joder, por fin. Que por fin te ríes, que pensei que xa non sabías nin nada. Grazas. De nada, muller. Que temazo! Ai, entonces esa canción Que agradable. Ai, no, é por teléfono, joder. Sí, no? Entonces Someone told me long ago. Acuérdate, eh. There's a calm before the storm. Que tes esta? Ah, no! Acuérdate do karaoke, non? Sí, pero. Veña, veña, canta que xa. Pero non podo coller. No, que va. Extrañaba eh, joder. Veña, veña, veña. Bueno, é bonito o atardecer, non? É romántico. Para. Vale. Isto coa lagoa chea tiña que ser bonito, eh? Sí, pero así non crees que é un pouco como a nós? Por qué? Non sei, o sea, quero dicir, a lagoa secou por culpa de cousas que non foron culpa dela, sabes? Un pouco como a nós. Se cadra non estamos bañándonos na lagoa que deberíamos. Que? Quedou bonito, eh? Non ten sentido. <laughs> Bueno, pero sou inteligente, non? Bueno, pa ser ti sí. Sí. Son inteligente, entón? No. Grazas por todo. Pois mellor. Señorita. Señorita. Tira raro aquí. Señorita, non marcharía, non? Sí, ou a filosofía. Se aceptas os teus fracasos, podes tirar pa diante. Sabes, eu nunca souben aceptar ningún fracaso. Compórtome como un gilipollas, porque así vai mellor nisto, sabes? Ah. E agora, cando estou só, pois, deixo de ser un pouco gilipollas, non? No. A verdade é que sí. Tío, pero que quero cambiar, ao mellor non estamos facendo o que deberíamos. Quero dicir, estamos aquí en medio da nada, os actores marcharon sen nós, e ao mellor é o momento de cambiar, non? Polo, es mereces un pantalón feo? Ou este. Vai. Ven, senta aquí conmigo, anda. Tranquilo. Xa me dicían que tiñas unha boa anaconda. Joseph, teño chikungunya. Enhoraboa. No, é unha enfermidade mortal. Hostia, non sabía. Neses meses quedamos non? Alá os que somos de un solo.